Esta mañá, José López Campos, o alcalde da Estrada, mantiña unha xuntanza co equipo redactor do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Era no seu despacho e forma parte de unha serie de xuntanzas que ven celebrando para tentar de agilizar o proceso de aprobación do plan. Xa saben que el mesmo, cumplindo a súa promesa electoral, se ocupa directamente do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Isto era precisamente o que nos contaba xusto logo de rematar a xuntanza. Pois seguimos avanzando. O Plan Xeral está consumindo bastante tempo e bastantes esforzos desta primeira etapa dos primeiros meses de goberno, pero creo que todo o esforzo que lle dediquemos era pouco para poder conseguir o objetivo que é aprobar o plan. Por iso estamos intentando manter unha reunión semanal na que vamos vendo os avances que está levando a cabo o equipo redactor, tamén sobre a reunión que mantivo o equipo redactor fai de días ca Consellería, e para traballar tamén na reunión que manteremos a final de mes. A idea é manter unha reunión técnica a final de mes na primeira parte da reunión e despois xa incorporar a Secretaria Xeral de Urbanismo e na que se estaría eu tamén para perfilar aqueles aspectos que están máis en dúbida, poder pechar definitivamente os criterios que se van a establecer e a partir de aí xa que o equipo redactor traballe con total seguridade e cun marco de traballo que nos garantice que o plan vai camiñando na línea que a Consellería pretende e que ademais axusta a realidade do noso Concello, porque eu xa o dixen sempre e sigo dicindo, a Estrada o que temos que facer é presentar un documento que sea bo para a Estrada, que lle encaixe nas previsións da Consellería, pero que sexa bo para a Estrada, e iso ten unha negociación e unha vez que os técnicos máis ou menos perfilen cales son os aspectos importantes, pois aí entraremos xa a negociación de aqueles partes do plan que eu creo que teñen que ser renunciables por noso Concello e temos que conseguir sacarlo para adiante. Nese sentido, falamos da parte industrial, é dicir, dos polígonos industriais e ao mesmo tempo tamén da ampliación de núcleos, ou neste caso xa a liberalización de núcleos. Sí, nese aspecto falamos basicamente dos núcleos rurais. Temos 470 lugares, temos a gran maioría delimitados como núcleos onde se podrá construir o día de mañán e iso, claro, calquer posibilidade de ir prevendo esos núcleos no plan xeral implica un aumento de población estimada no futuro moi elevada, O que ten que entender a Consellería é as peculiaridades do noso Concello, o Concello que máis núcleos de población ten de toda España, Por lo tanto, calquer clasificación de solo que permita construir esos núcleos nos vai a disparar as previsións poblacionais, En ese aspecto eu creo que a Consellería ten que ser sensible á nosa realidade e eu estou confiado en que o plan cando menos manteña os estándares que viña mantendo o documento anterior, as previsións de poboación, as delimitacións dos núcleos rurais, as edificabilidades no casco urbano e máis ou menos partir desas bases para nunca recortar máis do que xa hai, sempre intentando manter un pouco a filosofía e o espírito do documento no que estamos traballando ahora mesmo, que, eu creo que pode ser un documento, seguramente podría ser máis ambicioso, pero neste momento temos que ceñirnos á realidade e temos que defender que ahora mesmo que necesita a Estrada é a aprobación do plan xeral o máis rápido posible. O alcalde normalmente non fala de plazos, pero en todo caso, máis menos, si pode ter un libro de ruta ou un calendario que, sobre todo, para importante, si ten, de novo, unha exposición pública de máis acordo. Pois claro que traballamos con un calendario, eu creo que é fundamental en todas as actuacións ir marcando uns plazos para poder ir cumplindo, senón na administración é certo que os plazos se dilatan e se retrasan unha e outra vez. Nos queremos marcar e traballar con datos fiables. Creo que na materia do plan xeral xa foron tantas as datas e os datos que se ofreceron que eu creo que os veciños o que menos lle preocupa é unha plaza, un plazo, unha data concreta. Eu creo que os veciños lle preocupa que se este traballando no plan e que se aprobe o máis rápido posible e eu, desde logo, non vou a manexar unha data. Eu creo que o plan está avanzando, eu creo que relativamente ben, creo que se están facendo os traballos, creo que o equipo redactor está traballando e se está implicando bastante na tramitación do plan. A Consellería nos está atendendo con moita axilidade as nosas peticións de reunións e entendo que, se todo continúa así e se a reunión, eu creo que un dos aspectos máis importantes que nos queda na tramitación do plan vai ser esa próxima reunión na Consellería, finais de setembro, principios de outubro,
Nesa reunión marcaremos as pautas máis importantes. Se esa reunión positiva, eu creo que, bueno, pois aí daremos un paso importante e xa o equipo redactor traballarán firme nas modificacións que lle restan e empezaremos xa a facer os trámites todos que necesitamos de volver a aprobar o documento aquí no Concello, de mandar a avaliación ambiental estratégica, de volver a facer a aprobación provisional, de mandar a Xunta de Galicia para a aprobación definitiva. Non aí xa lle quedarán unhas semanas ou meses ao equipo redactor da adaptación a esos criterios que establezca a Consellería. E bueno, esperemos que neste ano esas modificacións e adaptacións estén finalizadas xa para despois continuar co trámite administrativo do plan. En todo caso, podemos falar de que no primeiro semestre do ano que ven está aprobado o plan. En todo caso, podemos falar de que canto antes se poida aprobaremos o plan. Eu entendo que se se pudera aprobar dentro de un mes eu sería a persona máis feliz do mundo e supoño que moitos veciños da estrada tamén. Vamos a agilizar os plazos o máximo posible e en todo este proceso de que en menos depende é do Concello. O Concello pode presionar, pode fiscalizar, pode estar encima do equipo redactor, pode negociar ca Consellería, pero ao final depende a partes iguales entre o traballo do equipo redactor e que a Consellería na avaliación ambiental e na aprobación definitiva pois sexa sensible a nosa realidade e desde logo tramite de forma dilixente o plan, non? O Concello casi podemos decir neste caso que é un convidado de pedra, eso sí, con a gran responsabilidade porque ao final é quen vai a sufrir as consecuencias da aprobación ou non aprobación do plan xeral, non? E por eso estamos moi encima e estamos facendo un esforzo extraordinario, pero ao final cando algo non depende directamente da túa xestión, eu creo que sobra moitas veces adquirir compromisos cando non está na man dun, non? Pero o noso compromiso é firme e posiblemente estemos renunciando a outras cousas por dedicarlle gran parte do noso tempo á xestión do plan xeral. Eu entendo que os veciños tamén así o entenden e creo que ademais foi a nosa prioridade, foi un dos aspectos que nos comprometimos na campaña electoral e temos que facelo e mentres